2 horas de reunión que remataron sen ningún tipo de acordo. O Concello de Pontevedra e a Asociación de Veciños O Mirador de Monteporreiro non foron quen de achegar posturas. Que a Asociación de Veciños non quere que se leve adiante este proxecto e que a súa proposta é que se reparen as beirarrúas e que se asfalten as rúas de Monteporreiro. Les demandan que se invista este 1 millón de euros en Monteporreiro e eu creo que aí non teñen razón, porque Monteporreiro precisa todo o investimento que sexa necesario. Pode ser 1 millón de euros ou pode ser máis en función do proxecto que se aborde a partir de agora. Gómez explicou que a redacción dun novo proxecto leva tempo e ten que estudarse con calma. Tamén desbotou a posibilidade de levar adiante a proposta que había para o barrio dun xeito parcial. Que non hai maneira de facer unha parte. Hai un proxecto que daba de resposta a uns problemas e que formulaba unhas solucións para eles que se poden adoptar ou non. A Asociación de Veciños é partidaria de que este proxecto non se faga. Hai algúns asuntos que iban no proxecto que hai que dar resposta inmediatamente. Estou pensando sobre todo no tema de abastecemento de auga na Rúa Cambria, que teñen que ter abastecemento como todos os veciños. A reunión entre o concelleiro e os representantes dos veciños foi tensa. Segundo Gómez, as negociacións non foron sinxelas. Eu non vou decir que a ninguén lle gusta que o insulten e que haxe este tipo de críticas. Pero as mesmas persoas convocaron primeiro para unha cosa e despois para outra. É complicado de entender, a verdade. Ás veces así é difícil negociar. Pola súa banda, os veciños tiñan previsto celebrar esta noite unha asemblea para trasladar ao barrio o contido da reunión, así como plantexar a convocatoria de novas movilizacións. Mañá trasladarán a súa postura aos medios de comunicación nunha rolda de prensa.